Xesnova, a túa asesoría fiscal contable laboral enxantada. Elaboramos e organizamos a contabilidade, liquidación de impostos e xestión tributaria. Confeccionamos libros de registros fiscais e depósito de contas anuais. Tamén traballamos no ámbito mercantil. Tramitamos a constitución da túa sociedade ou comunidade de bens. Asesoramento profesional en calquera aspecto laboral, como a contratación, cotizacións ou elaboración de nóminas. Se és autónomo, tes unha empresa ou precisas apoio como particular, achégate a Xesnova, a mellor xestión moi preto de ti. Taboada será vindeira semana a sede dun campus que combina o fútbol con outras actividades deportivas e lúdicas. O prazo de inscripción ainda está aberto e quedan algunhas prazas libres para os que desexen facelo de Icao Domingo. Os monitores son profesionais da educación física, de fútbol e monitores de tempo libre que o que queren é tomar o deporte como un xogo neste campamento de verán que se inicia o lunes. O que segue sería un día neste campus. Que les chegarían pois, as 10 da mañá, deixaríamos eles un tempo para que se vestiran e incluso un latiño libre para que algún se conozca porque venen da pazes de fora. Eh, faríamos bueno, xogos de campamento, dinámicas de grupo sobre todo de presentación, este primeiro día, eh, daríamos es, eh, un tentempe de media maña. Despois do tentempe de media maña, eh, deixaríamos es un pouco elegir os rapaces que quieran xogar ao fútbol e outros rapaces que ao mellor queren facer outro tipo de actividades. Levaríamos preparadas ambas cousas para que, pois pues, bueno, elegiran, claro. Eh, despois de realizar pues, os, os entrenamentos de fútbol ou os xogos e actividades de, eh, sí, de deportivas, faríamos, iríamos, deixaríamos iso unha hora e media, máis ou menos, así de tempo libre, que irían pois á piscina ou quedarían xugando a xogos de mesa ou o que quixeran, mentras nos traen a comida. A pola tarde, despois de comer, tamén terían un ratinho libre, así para repousar a comida, xa de actividades un pouco máis pausadiñas, non físicas. E, despois farían un deporte alternativo, nos teremos, teño varios preparados, Entonces, dejaríamos el ex, elegir que es que les gustaría hacer ese día. Si un deporte alternativo, tenemos rugby, tenemos béisbol, tenemos voleibol, tenemos balonmano, brilé, muchas cosas. Dejaríamos ese el elegir y e después de eso ya merendarían. Después de merendar, faríamos competiciones. Competiciones deportivas, ya un poco más encaminadas a fútbol, quizá, pero con toques de muchas otras cosas: de, pues, de velocidad, de agilidad, de inteligencia. Non se trata estrictamente dun campus de fútbol, senón que inclúe outras actividades e está aberto a rapaces amantes deste deporte e tamén aos que se queren iniciar ou non o practican. A idea é a convivencia, o deporte e o lecer. Temos un minicampus para os máis pequeniños, que son de 4 a 9 anos, se si non me equivoco, 8 ou 9 anos, que só virían pola mañá e a hora de comer pois pues, máis para as súas casas. E os rapaces de 9 anos hasta 15, que se quedarían todo o día enteiro desde as de da mañá hasta as sete e media. A idea deste campamento en Taboada naceu dunha necesidade de ocupar dun xeito produtivo e sano o tempo libre do verán. Pois a idea surxiu pois de todos os veráns, de falar coa xente, de decir, nunca nadie fai nada, nunca nadie fai nada, vamos probar un día, e bueno, falando con uns amigos, ocurriuse nos podes facer un campus, pero solo de fútbol. Entón, un día falando con con Marcos, el que quería facer un campamento, decidimos pois pues, facer as dúas cousas xuntas. E, si sale ben a primeira semana por pues, facer unha segunda semana, pero en unha semana pois pues, axudaremos e yes, yes cousas, aprenderán, pero sobre todo van xugar. As persoas interesadas en inscribirse ou inscribir os máis pequenos poden facelo a través do teléfono 607 696 775 o campus desenvolverase no complexo da Medela a non ser que o tempo non acompañe, caso no que o campamento se trasladará ao pabillón deportivo.